Hoxe espertei algo romántica, así que vouche regalar unhas cantas flores en galego, aínda que eu son máis de bombós. Empezo cunha das miñas favoritas, as margaridas, ou as margaritas. As dúas formas son válidas. Logo temos os tulipáns, unhas flores que en portugués se chaman tulipas, ou que para nós son as pantalliñas que se colocan nas lámpadas. A ver, que máis flores che podo ofrecer? Pois unhas rosas vermellas, que son símbolo de paixón, ou unhas orquídeas, unhas camelias, uns xirasoles e non xirasois. Recorda que as palabras compostas acabadas en L que teñen como segundo elemento un monosílabo fan o plural en es. Ollo mol, ollo moles, chuchamel, chuchameles e xirasol, xirasoles. Claro, porque as agudas terminadas en L fan o plural en is. Carabel, carabéis. Mira, e sen querelo xa che regalei outra flor. Unha curiosidade máis. A rosa e o carabel son as únicas especies florais que en galego serven para designar calquera outra flor. Podes dicir, esa árbore está chea de rosas, aínda que non haxa rosas rosas. Ou, moitos carabéis tiña a cerdeira. É claro que as cerdeiras non dan carabéis. Rosas e carabéis actúan neste caso como sinónimos de flores. Dígocho eu.